Que tal, señoras e señores? Son as 6:31 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Hoxe tamén, día tan especial, o día das nosas letras, das letras galegas, o 17 de maio. Todos os días facer televisión é especial e facelo en galego moitísimo máis. Así que grazas por vernos todas as tardes, que nos vedes moitísimos. E ademais, seguidesnos nas redes sociais. @Voltas co Prato, e están penduradas todas as receitas que enviades e que fan dúas persoas que tamén falan galego e que son maravillosas. Que pasen, por favor, Xulia e Estefanía, un aplauso para eles. Ai, ai, ai. Bueno, outra vez. Cada día mellor e mellor, cada día máis linda, máis linda. Nada, pois estou. Xa está, non? Bueno, teño flato. Se tes flato, se che deu... Pumba. Bueno, sabedes que hoxe homenaxeamos a Francisco Fernández del Riego, ou Paco, para nós. Don Paco vai ser para nós a partir de agora, non? Sí, vamos a chamar Don Paco, senón é moi largo. Don Paco. Sí, porque decir Fernández del Riego... Sí, bueno, como di a imaxe que temos detrás, un dos ilustres lambóns de Galicia, porque ademais de ter grandes da literatura, e grandes políticos tamén, como Francisco Fernández del Riego, o tío era super crack, porque era un lambón. Eu creo que lle encantaría o programa. Sería un gran fan do programa. Podía traer unha receta. Podía, se tivera o programa daquela, Claro. pero sería maravilloso, eh? Sí, pois sí. En calquera caso, sabedes que fixen eu? Buscar unha receita, porque eu escudriñei aí, buscar unha receita Estoy traballando. que Dios creo de que vida. lle gustaría a Fernández del Riego. Que vos parece? Eu A ver creo o que resultado. A ver o resultado. Imos ver que nos propón Concha de Brión. Ola, son Concha dos Ángeles. Vou-vos a explicar unha receta que me gusta moito. Cazuela de pescado e marisco. Vou facer un caldo de pescado cas espiñas e cas cabezas. Logo, fago un refrito con allo, puerro, cebola e despois tomate triturado, viño e o caldo do peixe. E logo facemos patacas panadeiras, botamos o peixe e botamos marisco, almejas ou o que se queira botar. A min gústame moitísimo. A ver se vos gusta a vos. Un bico para todos. Dicían de Francisco de Paco que era o pontífice do manxar escolleiro. Pero, se tivese que escoller el, escollería peixe, porque lle gustaba moitísimo. A ver, outra máis, sigue explicando, que está moi interesante. Que está moi interesante. Non é así? No, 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 no. Catro vellos mariñeiros. Bailas Boga, boga, mariñeiro. Baila como se estivera recién operado unha prótese. Bueno, A ver. dicían que lle gustaba moito o peixe, ou din que lle gustaba moito o peixe, e nós imos facer Peixe. hoxe, en homenaxe a él. Non? Xa que nós non somos de compoñer un ensayo, escribir un ensayo, No. poesía, narrativa, non. Nós somos de cociñar. Eso é. E imos cociñar algo que lle guste. Así que, Xulio, por favor, Pois mira, eu vou facer tal cual, con unha pequeniña variación no medio, a receita que presenta De Concha. Sí, tal cual. Cambio un peixe, que eu teño bacallau, despois teño maragota e teño pescada tamén. vale. Poiches medo ante o... Non hai medo, é coincidencia. Ahora xa é o habitual, Eu non? non teño medo. Eu estou na miña zona de confort. Perdente da súa zona de confort. Estefanía? Pois eu vou facer un plato mo feisteiro. Vou facer unha zarzuela de peixe que lle encantaría a Don Paco. Ti crees? Eu creo que sí. Pois, señoras e señores, cociñamos en homenaxe a Paco Fernández del Riego. Marchamos con Xulio Mato. Imos alá. Veña. Xulio, Bueno, estás por pues aquí. mira. Ameixas. O primeiro, mira, bacallau, maragota, pescada, ameixa, langostino e vamos meter un poquinho, unhas cigaliñas tamén. Moi ben, Que che parece? Moita Mira, cantidad. Aquí vou facer patacas, aquí vou facer o sofrito, aquí vou facer o cambio ese que che decía, porque vou poñer a pochar unha pouca cebola. Primeiro todo vou poñer a facer as patacas. Vale? Para que me cozan. Xa teño aquí peladiñas. Patacas xa ellas peladas. Entón, para que me dé tempo, o que vou facer é cortalas en láminas Na llama. máis ou menos delgadiñas. Claro, facer como unha cazola, non? Vou facer unha Claro. cazola de peixe. A cazola leva sempre Unha cazola que en patacas. teoría era o favorito de Don Paco, non? Era o favorito. Claro, entón a pataca teño que facela aparte. Vale. Digo eu que era o favorito. Non sei, ti gustaba o peixe, pero ti dis que é o favorito e xa está, non? Claro, porque, joa, se lle gusta o peixe e o marisco, aquí teño un montón de peixes e de mariscos. Sí, eso é certo, Entón? eso é certo. Sí. Teño hasta cigalas, fíjate, Sí, despois,
Despois contaremoslle a Galicia porque don Paco levábase moi ben con Otero Pedrallo. Sí, que tamén lle gustaba moito papar. Que tamén lle gustaba moito papar, igual que Claro. Cunqueiro. E resulta que botaron 3 anos, creo, indo de papatorias todas as semanas. Pois ten unhas frases Otero Pedrallo boísimas que era capaz de comer 7 barcos de pescada, 8 barcos de non sei que... Non, tiña que comer moitísimo ese home, Pois sí, hasta que yo quitou o médico, non? Ata que lle quitou o médico, sí. Claro, tiñen que comer moito. A min gustaríame poder estar nunha papatoria desas. Pero en realidad, digo, si en Galicia, cando estamos de festa, xa estamos de papatoria así, sempre. Pois sí, además, É así. que che gusta máis a ti que unha papatoria? É Mira, así. mira aquí. É así, vernos a vir aquí, tamén me gusta moito, sí. Bueno, pois mira, xa teño a pataca a cocer, cun poquinho de sal e un poquinho de aceite de oliva. Ajá. E por outro lado, teño aquí xa unhos alliños, vou picar un par de cebolas. Un par. Esa cebola... Esta é un par de cebolas. Esa cebola é a mitad Esta é desta. máis grande do normal e a outra é máis pequena do normal. Vale. Que guai. Mira, a cazola normalmente leva pataca, que entendo que Fanny non lle vai botar a súa, porque a Porque fai unha zarzuela, non? Claro. É distinto. Entón, por eso estou... Entendes ben, Xulio. Entendo ben, Eu verdad? entendo A zarzuela ben non tamén, leva... non leva pataca. Si, tamén entendes ben, gañotas. Tipo, Como me gusta cando Pero me leva dicides. outras cousas. Que leva? Vai levar un machucado, pero logo ves. Perdón, Perdón por preguntar. A ver, Disculpa. si queres saber tamén terás que vir por quedo aquí. con Xulio, non te preocupes, quedo con Xulio. bueno, pois mira, eu poño isto a pochar, que se vaya facendo, botámoslle un poquinho de sal para axudar. Pa que sude. E aquí teño o meu fumet tamén, que xa fixen un caldo de peixe. Ajá. A ver se podo enseñar, teño aquí unha culler. Para que vexas, ves, que as espiñas da pescada. Usei iso das da pescada porque a mí é a Xa. que máis me gusta, vale? Caldo de peixe que leva as espiñas da Entón. pescada. Por certo, a xente da casa que nos chame 664-483-419, chamade ao Voltas co Prato e contádenos como vos gusta cociñar o peixe, xa que facemos peixe por Don Paco. Claro. Queremos saber que estilo de peixe lle gusta ao resto de galegos e galegas. Así que chamade e recordade que hai 50 euriños en xogo, 50 dunha vez, 50 doutra, no Voltas co Prato. Ti vas ben. Sí, ahora vou empezar co sofrito. Vai empezar co sofrito. Que se queres, contocho rapidamente, Sí. mira, allo, pimento verde, allo porro e cebola. E cebola. Isto vai ir picadiño, vamos ir facendo un sofritiño aí mentre se nos vai facendo isto todo. Moi ben, sofrito por aquí marchando, por aquí temos a cebola pochando, temos tamén as patacas desa cazola cocéndose, marchamos agora si ela quere, con Estefanía Colmeiro. Estefanía Colmeiro. Queres bailar, Fanny? Gustaríame, pero estou moi atarefada. Pero eso este ti, falta o sal da vida, o picante. No, xa tes Xo ti. tes ti. Sí, eso é Xo tes certo, ti. pero quería bailar contigo, Eu son o Fanny, ahora xa nada. contrapunto. Ahora xa non quero bailar, xa non me apetece. Ti que faz, fritindo peixe? A ver, o peixe, sí, moi ben. O peixe, sí. Estás fritindo peixe, Moi moi ben, observador, Moi ben. Gañotas, polo que Pero vexo. por que o fices? Vale, coméntoche, aparte de que despois vai axudar a engordar a salsa, tamén vai axudar a que non se desfaga, que quede máis enteiriño. Vale, tes por aí tamén pan fritindo. O pan frito vai ser para o machucado que che comentei que leva esta zarzuela, que vai a ser a base de pan, ese machucado, Ajá. améndoa e perexil. Pero Dime, vamos a ver. cal é a túa dúbida? Non é todo o mesmo, non? Cando falamos de guiso, zarzuela, caldeirada, É moi similar. Son é moi similares, similar. pero distintos. Distinta. A zarzuela, a diferencia das caldeiradas, non leva pataca e leva machucado. Que gran diferencia, Pois nas Pero leva pequenas machucado. diferencias é onde está o que Non da leva cuestión. pataca. Non Non leva leva pataca. pataca e non leva machucado. Pois igual que na feira, hai pulpo que vai sin cachelos, hai pulpo que sí. Non, Pulpo con cachelos e pa pulpo min é a feira. menos pulpo. O pulpo a feira non leva cachelos. Aí está. Bueno, despois desta discusión gastronómica, imos ver que lle parece a convidade hoxe o que facemos. Que pase, por favor, Concha de Brión. Un aplauso para ela. Hola, Concha. Hola. Como estás? Ben, Estás ben? sí, Bueno, Concha... con este olor Verdad? Entrar aquí e dar gusto, xa dá ganas de comer. Que receita tan oportuna, porque hoxe que é o Día das Letras Galegas e que homenaxeamos a Don Paco Fernández del Riego, resulta que lle gustaba moito o peixe, que era moi peixeiro el. E é curioso porque naceu en Lourenzá, en Lugo, de onde son as fabas,
Despois morreu en Vigo, pero naceu en Lourenzá, pero era máis de comida de mar. De mar, bueno. Eu son máis de marisco de cortello. A min de pescado. Ti tamén? Eu pescado. Por iso propuxetes pescado. Sí. Ves? Vamos ver o que está facendo Fanny. Veña, conta, A Fanny. ver. A ver, boa tarde, Concha. Hola, buenas tardes. Eu vou facer unha zarzuela, non sei se coñeces esta receita. No. Bueno, a zarzuela realmente somos dous, é moi parecida a unha caldeirada, pero Sí. bueno, que lle comentaba Cañotas, as diferencias está que non leva pataca e leva un machucado a base de pan frito, amêndoa e perexel. Tamén ten que estar rico. O machucado ten que estar hombre, ben. Sí, o pan e fritido, calmendra. verdad? Sí, Queda sí, comendo. máis... A salsiña queda gordiña Sí, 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 sí. sí. para Moi ben. mollar co pan. E nada, pois aquí teño que son as verduras rehogando e voulle engadir as cabezas dos langostinos Anda, que para rico. darlle máis... E vouche dicir como vai o tema, porque eu xa Consistencia. sei. As cabezas dos lagostinos, o que tedes que facer Sí. con elas, a xente da casa, é machucalas. Se as machucales, as cabezas soltan todo o seu A xugo. ver, Cañotas, como machucas aí? Mira, así. Sí. Veña, dalle, Así, dalle. mira. Sí, sí. Machucalas así, a que si, Concha. Dalle Ves? xeito aí. O que non quero é destrozalas, pero bueno. A ver, Mira, Anda. pero sabes que pasa? color. Dime. Ti sabes que a mí o de traballar... non se che dá ben. Non, non é que non se me dé ben, non me gusta directamente. non che gusta. Non é, quero dicir, hai xente que hai xente que tolera o traballo. Sí, Eu non tolero. Paso mal. Pásalo mal. Paso mal. pois o de presentar non sei, dáseche ben, non? Bueno, pero iso é, É algo innato. é disfrutar da vida. Claro. Entendes? É disfrutar da vida. Ala, Para iso non é traballo. marchamos con Xulio, veña, Concha, tire por aquí. A ver, contame, traballador. Que vas dicir? Concha, eu non vou facer nada, non vou dicir nada porque despois... Por que que? Eso despois que é póñeme puerro. verde. Eu vou facer algo moi parecido ao teu, Que Concha. é porro. É allo Ah, porro, sí. cebola e botei un poquinho de pimenta verde tamén, que me gusta moito, é un poquinho de allo. Sí, sí. Pero por este outro lado estou pochando e cocendo, porque puxen a pochar un poquinho, agora botei un poquinho de caldo. Simplemente cebola, que lle vou botar aquí este poquinho de tomate concentrado. tomate, e un como pouco lle boto eu, sí. Tanto concentrado como triturado, vou botar un poquinho dos dous. Despois isto vou no triturar e vai ser o espesante para esta salsiña. Alá. Vale? Claro. Aquí estou cocendo unhas pataquiñas. patatas, sí. Eso é. E agora vou facer, pois igual que Estefanía, vou botar aí as cabeciñas dos langostinos para ilas machucalas. Pa qué, pa qué? Para machucalas e que den sabor. Ai, Sabor, claro. para que potencien. Claro, potenciar como o se caldo. fora o caldo. Gústanos a potencia neste programa. Gusta. Fixen o caldo de peixe igual que a ti, Ah. que as espiñas e a cabeza da pescada. Entón eu penso que vou bastante na tua liña. Bastante ben, aí A as ver almexas, se te gusta. todo Teño as moi almexas, ben. teño os langostinos, teño as cigaliñas tamén. Pero eu teño bacallau, Bacalao. maragota e pescada. Concha. Está riquísimo. Pois aí vai a pregunta, Concha. Cal das dúas crees que che pode gustar máis? Pois non sei. Despois eu digo Escoita, tes cara de que dá igual, que o vais disfrutar. que eu vou disfrutar. Vai disfrutar, sexa caso. Porque Eso están as viñeches. dúas Ti ricas. crees? Sí, sí. Bueno, pois vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes naquela cadeira e despois chamámoste, vale? Vale. Un aplauso para Concha de Brión, que está con nós. A voltas co prato. Que tal, amigos? Estarás cansado, non? De disfrutar da vida. Tú. É duro, é duro. Ai, creo que me entrou algo na lentilla, Sí, eso estás emocionado. É aquí. emoción. O a cebola. É o cebola. Bueno, vamos coller unha chamada que é bastante especial, eh? Sí? Bastante especial. Malores Villanueva, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Malores Villanueva, para quen non o saiba, é a biógrafa de Don Paco, de Fernández del Riego. E supoño que ti eres a encargada de confirmarnos que ele era un home moi lambón, digámoslo así. Lambón non era no concepto de que lle gustase os doces, Ah, vale, pero era pero moi larpeiro bo sí. comedor. Pero larpeiro- Era moi bo comedor. Lambón eu digo no sentido de comedeiro, non? Larpeiro, de que lle Sí, gustaba comer. comedeiro, sí. Eu, claro, lambón na miña zona é máis de que lle gusta así o doce, pero sí. Perfecto. O que a él lle gustaba era o peixe, non? Que é o que estamos facendo hoxe aquí.
Sí, gustáballe moitísimo o peixe. Contaba Otero Pedrallo que don Paco levaba comidos 8 barcos de merluza, 6 ou 7 de linguado, 5 de robalizas e 3 ou 4 de outras especies diferentes, incluídos chinchos e xoubas. Bueno. O sea que... creo que sí que lle gustaba, sí, moito, moito. Nos intentamos utilizar unha morea deles, pero creo que non nos vamos a utilizar todos, todos os que lle gustaban. Bueno, hai programas, podedes facer un serial. Xa, estaría ben, Sí. Pois mira, mal non nos demos conta, porque esta semana podía ser a semana Fernández Sí. del Riego e utilizar todos os peixes que comía él. Pois sí. Era unha boa idea. Estaría ben unha semana monotemática. Era unha boa idea. Oye, supoño que ti coñecerás moito de Fernández del Riego, non en van eres a muller que fixo a súa biografía. A mí gustaríame saber se esas xuntanzas, esas comilonas, esas papatorias eran tan importantes para eles, porque incluso Otero Pedrallo dicía que botaron 3 anos ou 3 anos e pico todas as semanas indo de comida. Sí, sí, bueno, era unha persoa que disfrutaba moitísimo ao redor dunha mesa cos vos pratos, como vos facedes aí no programa. Por suposto, pois a quen lle amarga, non? Unha boa comida, e el era unha persoa que disfrutaba de xuntarse coas amizades e de poñer ademais moi bo produto, que era algo fundamental para el, non? Utilizar moi bo produto e produto galego, pois que temos, verdade? Moi bo. Gústame porque é moi galego eso, verdad? É moi galego o de xuntarse, de comer ben e disfrutar da vida ao final cos amigos e coas amigas. Malores, moitísimas grazas por chamar e xa sabes que podes vir cando queres ao programa, vale? Bueno, que haxa bo xantar como a hoxe, entón. Un bico, chao, Xaloguiño. Moitas grazas, feliz día das letras. Moitas grazas, igualmente, feliz día. Chao, chao, Malores. Hasta logo, chao. Fanny. Ven pa aquí. Hola, que vas vas flambear? Claro. Vai prender lume no Día das Letras, esperemos que non ardo o plató hoxe, O Día das Letras. Vamos baixar, por favor, baixamos as luces, compañeiros, compañeiras. Ven. Un aplauso para a nosa querida Estefanía Lume Colmeiro. Bravo, bravo, bravo. Podemos levantar. Aí, levantamos as luces. Boteille un pouquiño de brandy para intensificar o sabor. Moi ben, Porque moi ben. Xulio botoulle as cabezas, pero non lle botou o brandy. Entón, Entón, a ver, hai que ir marcando, marcando as diferencias. Marcando territorio. Marcando territorio, Bueno, pois despois deste momento tribal que acabamos de vivir con Estefanía Colmeiro, imoslle contar a Galicia 4 cousiñas porque, señoras e señores, é 17 de maio. E neste día, dende hai xa 60 anos, lembramos unha figura importante da nosa lingua e cultura, pero ollo, que toque quen toque, todos teñen unha cousa en común. Sí, son ilustres lambóns ou lambonas. Rosalía de Castro, por exemplo, lembrades o seu famoso caldo. Fixen un caldo de gloria que era cousa de la mar. Fixen un bolo do poto que era cousa de envidiar. Pouco máis tarde foi Castelao o que falou moito de comida, sobre todo da falta dela. Eran épocas de escaseza. Por suposto, Álvaro Cunqueiro é un dos máis reputados larpeiros, literato e gastrónomo. O seu libro sobre cociña galega é, aínda hoxe, rabiosamente actual e necesario. E que vos podo contar do homenaxeado de hoxe? Eu, pouco. Pero Otero Pedrallo dixo o que dicía a súa biógrafa. Paco leva comidos 8 barcos de pescada, 6 ou 7 de linguado, 5 de robaliza e outros 3 ou 4 de especies distintas, incluídas xoubas e chinchos. Bueno, non hai queixa. Seguramente as vosas propostas chamasen a atención, rapaces do noso querido don Paco. Non o sei. Esperemos. Non sei, con tanto que comeu na súa vida. Eu estaba pensando que Otero Pedrallo se contaba que comía don Paco, seguramente comería parecido tamén. Claro, é que ese é o problema. Claro. É que Otero Pedrallo está moi ben deixar escrito así do resto. Seguro que pedían para compartir. Pero canto comía Otero Pedrallo? Non se sabe. Canto comía como Cunqueiro? Non, está moi ben escribir da comida e tal, non sei que, pero canto lle costou a Galicia? Eso é moi privado. En gastronomía. Eso é moi privado. O que come cada un é moi privado. Eso levas ao nicho, Eu tiña un amigo que sempre dicía, con marisco, había que comelo entre 2 biombos. Para poderlo disfrutar. É verdade, é verdade. Para poderlo disfrutar. Para que a xente non estivese pendente, claro, porque él decía que cando vía unha persona comendo un langostino con cuchillo e tenedor, a él subía a fiebre. Entón claro. dabas a volta e comía como hai que comer. Claro, é certo. Sí.
Sabes que meu pai dicía o do polvo. Cando vía alguén co polvo contenedor, dicía, me cago na... Estás jodendo o polvo. Non vale, hai que comelo con escarbadentes. Claro, é verdad. É así. É que sabe diferente tamén, Como sabe diferente servido nun plato de madeira. Sabe distinto, sí, completamente. Mira, aquí teño a cebola, un pouco de tomate triturado, un pouquiño de tomate concentrado tamén. E agora, bueno triturar todo. Vale, pasar todo polo batedor. Eso é, bueno triturar e vamos facer un espesante para o noso... Entón vas facer a cousa que máis me gusta. Claro, Ruido. triturar, pero pouco tempo, Pouco tempo. Sí, o tempo xusto de facerlle unha visita de médico a Estefanía. Vamos a xunta Estefanía deixámoslo aquí machucado. Venga, vamos a hablar. Hola, señorita Colmeiro. Como estás? Vas machucar? Vou machucar. Sí? Pois mira, o machucado non fai tanto ruido, así que podemos velo. É outro ruido. Dalle aí, é un ruido distinto. É distinto. Diferente. No mortero teño o pan que fritín. E vou engadir a améndoa e perexel. Vale. Pero primeiro vou machucar un pouquiño que é o pan, vale? Moi ben, moi ben, moi A ben. améndoa, en este caso xa teño machucada, está tostada. Torráchela antes xa na tixola, Hai que non? torrala Vale. para que quede máis rica. Vale. Para que quede máis rica. Podemos usar améndoa ou abelá. Eu neste caso uso améndoa. Me gusta máis améndoa. Sí? Sí, eu creo que sí, que me gusta máis, sí. Eu creo que, ademais, este machucado gustoume. Así que imos facer a pregunta de concurso con el. Vale? Vale. Veña, vamos alá. Que leva o machucado de Fanny? Pan, améndoa e perexil. 664-834-19, chamade a voltas co prato, 50 euros en xogo. Hoxe é festivo, se iso desde Santiago mañán tamén, que é a ascensión, 50 euros veñen. Moi ben. 50 euros para gastar e mañán non ter que ir traballar, que ben virían. Ao mellor pois non chegan. Bueno, Pero gástalos do peto e despois xa recuperas. Efectivamente. Non. Que leva o machucado de Fanny? Pan, améndoa e perexil. Moi E ben. agora tócame facer a min ruido. No, pero que vos paso? Pero eu xa acabei. Aí xa tes a Xulio que rematou. Se rematou de Bueno, facer ruido. mira, así enseñoche tamén. Ajá. Mira, este é o meu A ver. triturado, vale? Ves? Sí. Como está? Xa lle botei aí o sofrito, entón, mira, temos así como unha especie de pasta que arrecende super ben, que te podes arrimar se queres. E agora vamos Vai ajustar a concha. a aligerar cun pouquiño do caldo de peixe que tiñamos. E vamos a ir colocando xa este caldo que o fixen cas espiñas, cebola Sí. O que e dixes as cabezas. E as cabezas E tamén. unha ramiña de perexil. Ves, entón agora xa temos unha salsiña espesiña Isto é... Isto, para enterrar a cabeza aí. para enterrar a cabeza, pero cando enfríe. O con pan así xa, pan. Cando enfríe, falta un poquinho de sal. Por botallo. Mira, vamos a botar ahora no último momento unha folliña de loureiro para que non lle tampouco demasiado sabor, vale? O sea, no último momento é para que non Ahora lle... no último fervor, cando vou botar xa o peixe, Porque, digo eu, o peixe en algún momento terá que ir, porque o peixe vai rematar o programa. Claro, o peixe vai xa ahora. Cando queiras, Pois ahora, Vale, pois vete. mira, metemos o bacallau. Aí está. 50 euriños en xogo, 50 euriños en xogo, están chamando. Veña, vamos alá. Cecilia de Salvaterra, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, e vos que tal estades por aí? Xa ves, nós celebrando o Día das Letras, facendo televisión con Don Paco e en galego, que máis lle podes pedir? E comendo. Somos uns afortunados, de verdade, Cecilia. A ver, por 50 euriños, que leva o machucado de Fanny? Pan, améndoa e perexil. 50 euros que marchan para Salvaterra do Miño. Moi Aí está. ben! Moi ben. Mañán ali non tedes día feriado, non tedes festivo. No, toca Vale. traballar. Que mago. Si non ten Santiago para mañá. Pensas en Santiago e xa está. Mira, eres de comer peixe ou non? Sí, como calquer cousa, son de bodente. Ah, bueno, vale. Ves? É como Don Paco. Claro, Cecilia é como Don Paco. pero en muller. Pero, claro, exactamente, eres unha ilustre galega da gastronomía. Gústame. Pois Sí, mandamosche un bico grande e disfruto dos 50 euros, vale? Igualmente, moi Veña, bo día. Bicos, chao, Chao. feliz día. Vicos. Bueno, mira, Moi xa ben. botei o peixe, el langostino, a cigaliña e agora a ameixa. E agora vou no tapar para acelerar un poquinho a cocción Ajá. e para que este tan pronto abra a ameixa vai Vai estar todo cociñado. Vai tapar. Tapou, Que che marchamos parece? Sí, marcho con Estefanía, por si non podo ver nada. Sí, pero enseño, chu. Sí, pero non, da igual, xa está. Mira que chulada, Ah, está ben, ahora deixa traballar. Pues que traballe. Colmeiro, Estaba... estabas pipeando ao Estaba contrario. Estaba vixiando. ao contrario. Fixade, vos o de Estefanía. Ah, O meu levan pinto, mima, este tamén a recende. pescada
mexilón e langostino. Que pasada, E aí o temos facendo chup-chup agora, nesa salsiña. eu E ao quero- final botaremos o machucado. Vamos falar con Concha. Veña, vamos falar con Concha, vamos falar co público, porque de verdad que ten que estar Concha, a pobre. Dádevos un aplauso, dádevos un aplauso. Dádevos un aplauso, aí está. Concha, Cal está mellor. iso é a cousa túa. Aquí huele moi ben. Xa, pero o cocheiro... Ai, Pasa que hai que probar na vida, hai que entendes? probarlo. Hai que probar na vida, entón a mellor agora probas e de repente dis, ai, o de Xulio... Está mellor o outro. A ver, Estás xo nerviosa? estou deseando, Estás desexando probar. No, o resto no, vos non queredes, verdad? No, este non quer, ti non queres, non? Quero, eu Ti tamén queres, non? Hombre, o outro día que non te contei a ti, O qué? pois vamos os pimentos aquí. Sí. Eu falei, o pimento. E resulta que cheguei a casa e chamame un señor de 82 anos, terá en Montevideo. E dime, pero que tal estaban os Contaño pimentos? todo. E digo, eu na casa non comí pimento nin como que pimentos, hombre? No programa. Na televisión. Aí está, é que nós dámoslle de comer á xente neste programa. É así, alimentamos o país. Somos así, Concha. Sí, señor. Gústanos alimentar á Hombre, xente. claro. É así, pois moitas grazas a Concha e ao resto da xente por vir. Moitas gracias. Gracias. Por moitísimas gracias, que nos ven desde Montevideo todos os días, Da gusto. Todos os días. Vamos con Xulio. Acábame de dar un calambre. O decorado. Toquei aí. Quedei así tesa. Pois a ver se espabilas así. A ver se espabilo. É que tes Xulio. moita chispa, Veña, cañotas. Unha chispa, de verdad, Bueno, mira, estou poñendo a base das pataquiñas, Ajá. Camiña de patacas. unha Xulio camiña de Mato. patacas cocidas que despois xa se van a integrar ca salsa, porque Hola, vamos, hola, hola, o ideal sería deixalo reposar un pouquiño. Mira eso, Galicia. Mira eso. Pataca branca galega, moi rica. Pataca branca, esta é de Xinzo, onde é? De Coristanco? Esta é, non sei, Esta é de Arzúa, ten pinta. sí, Esta é de Arzúa. eu penso que Esta é da horta de meu irmão. é máis ben do súper, eu creo. pero Hortas Manuel Cañotas. As mellores patacas do lugar. bueno. Apañas este cañotas. No, apañas o outro. Si non, se este yo que apañar eu. Bueno, Vamos alá. se agarra un pouco, Ai. Ui, Xulio Mato. Hai problemas no paraíso de Silleda. No, mira, Problemas no paraíso de mira. Silleda. Non se agarra nada. Bueno, Está bueno. Perfecto. Mira que pintaza. Ten moi boa pinta, sí. Home, Ten claro. moi boa pinta, Bueno, mira, ahora vamos a poñer un poquinho do peixe. Bueno, a Concha... A concha voulle poñer un platiño. A meixa. Hola. Dixestes que as texturas da salsa ian ser distintas. Sí, E quero velo. a dela penso que vai ser un poquinho máis espesa. Más espesa, verdad, Adela? Quizás, Esta, sí, sí. mira. Mira, fixadevos, fixadevos. Este é un guisiño. Este é un guisiño. Un guisiño moi rico. Lixeiriño. No, bueno, é moi rico. Sí, sí, sí. Moi rico, Sí, sí, moi rico. Mirado de Xulio, imos ver agora o de Estefanía Colmeiro. Ai, o teu é máis espesiño. Este é de Mais- mollar con pan. Máis de... Este pide unha boliña de pan Este aí, pide unha bola, unha mollando, rosca, mollando, algo así, mollando, verdad? Sí, un boleto, un... Sí, calquera cousa. Na Sí, salsa sí. A engadín verdade- o machucado, pero bueno, tamén lle vamos a poñer un pouco por riba porque así atopamos Que ese bonito. Que bonito, contrapunto. Bueno, eu teño que dicirvos unha cousa porque senón revento, A ver, a ver. Creo, e non me equivoco, que Don Paco estaría orgulloso de vos. Así que merecedes un aplauso como ao mundo. Un aplauso. É certo, é así. Eu creo que chamaría a Concha, porque Concha chegou o momento de probar, así que levántate e camiña cara a nós. Concha de Brión, vamos alá! Conchiña, podedes aplaudir, ó. Que fixaste así como... Fixeron unha mao de que non lle aplaudían. Ven por aquí, Concha, ven por aquí conmigo. Ai, que rico. Concha, ai, pobre Concha. Vente, Concha, por aquí, tira. Sí, Concha. Ahora valo ver, aquí. Aquí, ponte aquí, Concha. Aí vai. Concha está alucinando. Concha paraba, iba parando así. Arranca, para. Concha de Brión, por favor, cando queiras, podes comer sen presa, pero sen pausa. Increíbles as dúas receitas. Vamos fazer un repaso polas receitas. Xulio, contanos. Unha cazoliña de pescados, maragota, bacallao e pescada. Maravilloso. Langostinos, ameixa e cigala, incluso. Moitísimos peixes, Claro, como unha caldereta de peixes e marisco. Despois
ten a pataca e non ten machucado, lóxicamente. E o teu, rapidamente? Pescada, pinto, langostino e mexilón. Moi ben, E moi o ben. machucado. E o machucado. Dous pratos espectaculares. Dous pratos mariñeiros Sí. e dous pratos moi nosos. Dous pratos que lle gustarían moito a don Paco. Probache os dous, verdad? Estás lista, Concha? Vamos alá. Ui, Concha dixo que sí, que está lista. Concha, con toda a presión desde Brión para o mundo. Quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Estefanía Colmeiro! Moi ben, moi ben. Concha, moitísimas gracias por vir. Buenísimo. Pasáchelo ben? Muy bien. Un placer, un placer. Gracias. Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade no Día das Letras Galegas, que en realidad son todos os días, pero queden coa hora galega. Chao, ata mañá. Te rojo me lo que todo